un tamponciño, unha compresiña, unha mascariña, un bastonciño, unha toalliña. Hai cousas que non necesitan ser grandes para facernos a vida máis fácil. Nin para converter a rede de sumidoiros nun pesadelo de atascos que deriva en grandes custos económicos e ambientais. Así que quizáis deberíamos ir pensando en deixar de usar tanto diminutivo, ou mellor, en non desfacernos de certas cousas tirando as ao váter. Non si? Sí?